Esta roda de prensa que non é máis que unha intención de facer o resumen do que vimos acadando desde o traballo do Grupo Socialista neste ano. Fai precisamente hoxe un ano, cando este deputados e deputadas, consultamente co resto dos grupos, estábamos tomando posesión da nosa ata de deputados nesta casa, na Diputación de Ourense. Bueno, en resumen, foi un ano moi productivo desde o punto de vista de que, bueno, desde o primer momento éramos conscientes da situación, que a través dos resultados das eleccións municipais que a realidade é esa, o Partido Popular non tiña unha maioría absoluta na Diputación e se abrían unhas expectativas de poder acadar acordos beneficiosos para toda a provincia. Se acelera a dinámica do Partido Socialista en todos os niveles, a través de multiplicación de rogos, preguntas e demandas de información, sendo o Grupo Socialista o máis activo en cuanto a mocións presentadas no Pleno, 17, duplicando deste xeito as iniciativas presentadas polo Partido Popular que foron sometidas a debate durante o primeiro ano de mandato. A aprobación, gracias á abstención do Grupo Socialista do Plan Cooperou 2024, supón un antes e un despois do financiamento dos concellos, acadando que absolutamente todos, e cando dicimos todos e todos, os municipios ourensáns dispoñan do grosso de fondos precisos para desenvolver a súa actividade. O Partido Socialista ten un proxecto de goberno para Ourense, de futuro, non sucumbindo de xeito algún ao catastrofismo e resignación da que fan gala os dirigentes populares. En definitiva, nos damos moi satisfechos con este ano de mandato